Pensemos por un momento no avalo dun péndulo. Parece o máis sinxelo do mundo, non si? Un movimento que vai e ven, repetitivo, case hipnótico. Pois ben, se miramos de preto, nese simple ir e vir, agóchase unha viaxe incrible, unha historia que nos leva dende a orde máis absoluta ata o caos máis impredecible. Para comezar, quedémonos con esta idea. O medio é un intre, non un lugar. Que quere decir isto? Pois que o centro do percorrido do péndulo non é só un punto no espacio, senón que é un momento fugaz de transición perfecta. Na física, claro, ese entre ten un nome, o punto de equilibrio. E xusto aquí é onde comeza o paradoxo, o interesante da cuestión. Imaginemos a escena, xusto nese punto central, a forza que tira do péndulo desaparece, é cero por un instante, e porén, é precisamente aí onde vai máis rápido, onde a súa velocidade é máxima. É un punto de calma e de furia á vez, e ese contraste é o verdadeiro motor de todo o movimento. Para entender ben a súa esencia, imos facer unha pequena viaxe mental. A un universo ideal. Un lugar onde non hai rozamento, nin resistencia do aire. Un baleiro perfecto. Nese mundo de fantasía, o noso péndulo danzaría seguindo que se coñece como movimento armónico simple. Sí, é un nome un pouco técnico, pero en realidade describe unha beleza casi musical, unha perfección absoluta. E que o fai tan especial? Pois que para oscilacións pequenas, o tempo que tarda en ir e volver, o que chamamos o seu período, é sempre o mesmo. Dá igual se o valo é un pouco máis amplo ou un pouco máis curto. Esta constancia, que se chama isocronismo, foi a genialidade que permitiu construir os primeiros reloxos de péndulo de gran precisión. O resultado visual de todo esto é esta onda perfecta, unha repetición sen fin, totalmente predicible, armoniosa. É a imaxe mesma da orde no universo. Todo isto é posible gracias a unha danza impecable da enerxía. A ver, cando está arriba de todo, é pura enerxía potencial, a enerxía que ten por estar elevado, lista para caer. Ao pasar polo centro, transfórmase por completo en pura velocidade, enerxía cinética. E esa velocidade é a que o impulsa cara ao outro extremo, onde volve ser potencial. Un ciclo perfecto que, neste mundo ideal, podería durar eternamente. Pero chegou o momento de volver á Terra. E no noso mundo, a perfección non existe. Sempre hai un antagonista na historia, e neste caso, o seu nome é fricción. O aire que o péndulo ten que atravesar, o pequeno rozamento no punto donde colga, todo eso son pequeños ladróns de enerxía. Pouco a pouco vanlle roubando impulso ao sistema. Este fenómeno coñécese como amortecimento e, claro, cambia por completo as regras do xogo. E o resultado é inevitable. Aquela onda perfecta comeza a minguar. Cada valo é un pouquiño máis curto que o anterior. A fermosa sinfonía do péndulo vaise apagando lentamente, ata que... silencio. E aquí ven o curioso. Non sempre para da mesma maneira. Dependendo de canta fricción haxa no sistema, o seu final pode ser moi diferente. De feito, hai tres posibles camiños, tres formas distintas de chegar ao repouso. Sexa cal sexa o camiño que tome, o final é sempre o mesmo, o punto de equilibrio. Aquel centro que antes era un simple lugar de paso, convértese agora no seu destino final, no seu fogar. Na linguaxe da física, é un atractor, o punto cara ao que todo o sistema se sente irremediablemente atraído. A historia podería rematar aquí, co péndulo detido para sempre, pero ese non o deixamos parar, ese decidimos loitar contra ese amortecemento, contra ese final inevitable. Como o facemos? Pois dándole un empurrón, un pulo externo, periódico, que lle devolva a enerxía que a fricción lle está a roubar. Pero moito cuidado, porque esta intervención, esta axuda externa, pode ter consecuencias totalmente inesperadas. Se o pulo é suave e constante, o péndulo recupera a súa armonía. Aséntase en un novo ritmo estable e predicible. Pero, se aumentamos a forza dese pulo, algo rompe. A orde colapsa, o movimento vólvese errático, complexo, imposible de predicir. Benvidos ao territorio do caos. Esta é a marca da casa do caos, unha sensibilidade brutal ás condicións iniciais. Imaxinemos dous péndulos que empezan o seu movimento casi idénticos, con unha diferencia de partida minúscula, casi indetectable. Pois ben, en pouco tempo, acabarán trazando camiños radicalmente distintos. E aquí está o máis alucinante. O sistema sigue unhas leis físicas fixas, é determinista, pero o seu comportamento a longo prazo é absolutamente impredictible.
Neste novo mundo caótico, o péndulo ya non se detén no centro. De feito, non se detén nunca, pero tampouco repite o seu movimento. Entón que fai? A onde vai? Para poder velo, os científicos trazan unha especie de mapa do seu movimento, o que chaman espacio de fases. Nun sistema estable e ordenado, o resultado é unha figura simple, un círculo ou unha elipse que se repite sen fin. Pero no sistema caótico, o que aparece é isto, unha maraña de líneas, un garabato que parece non ter ni pés nin cabeza. Pero ollo, que non nos engaña a vista. A palabra clave aquí é parece, porque esta desorde non é puro azar. Non. Agochada dentro de todo ese caos hai unha estructura, unha orde secreta, hai que decilo, increíblemente fermosa. Para atopala, pódese usar un truco visual, como se lle socásemos fotos con un flash a intervalos de tempo regulares. Se só registramos a posición do péndulo neses intres concretos, de súbito, como por arte de maxia, a estructura oculta comeza a revelarse ante os nosos ollos. O que emerxe é isto, o atractor extraño. Xa non é un simple punto, senón un conxunto de puntos infinitamente complexo, cunha estructura fractal que se repite a diferentes escalas. Este é o novo centro do sistema, un lugar ao que o péndulo é atraído, pero no que nunca chega a sentarse, vagando por el para sempre nunha danza que é a vez impredicible e ao mesmo tempo perfectamente ordenada. Entón pensemos na viaxe que fixo ese simple punto do medio. Comezou sendo o corazón dunha armonía perfecta, casi de reloxería. Logo converteuse nun destino final, nun punto de repouso inevitable. E finalmente transformouse nun patrón de beleza infinita, agochado no mesmo corazón do caos. A historia do péndulo, dende o tic-tac dun reloxo ata a complexidade dun atractor extraño, demóstranos algo fundamental, que ás veces as regras máis sinxelas poden xerar os resultados máis complexos e fascinantes, e iso déxanos cunha pregunta no aire. Cantos outros segredos como este se agoxan á vista de todos no noso día a día, esperando a ser descubertos?